María, estivemos falando antes de que presentes o libro del. Porque aparte de ser moi visual, eh, o contido é. Eh? Porque eu creo que igual falas ti máis que o oxe do libro. Non, eu vou presentar. Vamos mira. a ver, podo falar da zona, pero non do libro. Le presento bueno, porque é, eh, mira, eh, o libro pues titula-se Ribeira Sacra en acuarelas, o autor é Eduardo Amonde, e Eduardo Amonde é eh, saco isto, porque, mira, ademais, o libro trae eh, unha especie de marca páxina, xinda que ten un tamaño así superior a, a normal, pero traen aquí, porque Eduardo Mamonde é autor de moitos libros de acuarelas. De acuarelas por Viveiro, polo Salnés, Santiago de Compostela, Vigo, a Coruña, Lugo... É y... dicir, de, de moitos sitios de Galicia. Es ¿no? E, e este último, ya... pois, pues, é xusto a Ribeira Sacra en acuarelas. A verdade que eh, hai sitios maravillosos as acuarelas para min son espectaculares a máis eu que vin a Eduardo Amon de pintar así en directo como facía e como empeza e dixme pois non sei o que e de repente da nada sai e... en pouco tempo sae unha ilustración maravilhosa uh -huh. además co pues ilustrista e detallista pois sí, sí, sí. pues mira salen cousas como esta rúa do burato barrio xudeo de Monforte de Lemos uh -huh. por exemplo a Colexiata da Nosa Señora da Antiga, o Ponte, sale o Pontevedra, a Pontebella, sale Pantón, Pantón, sale Quiroga, sale, bueno, a claro, verdade que é que ademais, de sitios, ademais o o que ten a Ribeira Sacra xa é que moitas igrexas, conventos, ro, o románico, o no románico. Entón o románico é moi visual e para pintar é moi bonito. e eh, pero tamén é certo que a Riviera Sacra tamén é moi coñecida claro, pois, pola viñedos, vendima heroica. Pol, polos viñedos, pois tamén sí, hai algunha ilustración la vida, desta pola, acuarela sí. sobre a vendima heroica tamén. Eh, Así que xa ves pues, un percorrido... Mira, un percorrido, ademais, creo que para os que somos desa de zona, porque nos gusta esa zona, e para os que non son, para que a coñezan. E o millor deste libro é o, o as boas acuarelas que co ilustran. Pois xa saben, Ribeira Sacra en acuarela e despois non deixen de visitar.